A lotería de Nadal continúa a ser unha das tradicións máis arraigadas destas datas. Ano tras ano, milleiros de persoas agardan con ilusión o 22 de decembro e moitas comezan a comprar décimos moito antes do Nadal. A tradición pesa e moito. Unha boa parte da poboación participa cada ano na lotería do Nadal, case por costume familiar ou social. Non é raro atopar quen garde entre 6 e 12 boletos diferentes, repartidos entre asociacións, comercios, amigos e familiares. Outros, incluso, comezan a mercalos no verán. É unha costumbre de sempre, desde sempre, que casi nunca toca, pero si é tradición. Se paro nun bar a compro, si un local así conocido. Uns 10 ou 12 por aí. Terei tranquilamente unha dúcia e logo participacións de asociacións en ánimo de lucro para apoiar así, non sei, as poboacións máis, pois, asociacións de persoas con discapacidade, e clubs de fútbol, etc. Así, non sei, as participacións. E logo decimos entre o meu home máis eu, penso que me quedo corta con 12. Pero non todo o mundo comparte este entusiasmo. Hai quen prefire manterse á marxe ao considerar que as probabilidades de acadar un premio son moi reducidas. Para eles, a lotería non deixa de ser unha ilusión colectiva que, segundo din, serve máis para recadar cartos que para repartir sorte. Non teño ningunha. Para encherlle os bolsillos ao goberno, non teño ningunha. Sinceramente es que me parece, o sea, como o sea, me parece imposible, no creo en... Pero ni eso, ni loterías, o sea, ni quinielas, ni cosas de estas, ¿no? Entre a ilusión e o escepticismo, o que está claro é que a lotería de Nadal segue marcando o inicio das festas para moitas familias. Un ritual que enche administracións xeración tras xeración e que mantén vivo o soño de que este ano poida tocar. Entre esta xente hai quen ten unha idea do que poderían facer co premio gordo. Habería que repartir. Arranxar a casa. Pejarme por aí un viaxe, non sei a onde, pero pejarme un viaxe. Pois mira, teño obras que facer na casa, que xa non conto coa lotería, pero bueno, faría máis, a mellor, ves? Faría algunha cousiña máis, e a mellor algunha viaxe ata México que teño meu fillo vivindo alá. Pois se me tocara a lotería, sabes que iba a facer? Que non me toca, claro. Teño 2 fillos, todo para os meus fillos. Para ninguén máis. E teño 2 netos, pero aos netos que lles dían seus pais. Queda agora a conta atrás para o sorteo, que volverá a reunir diante da televisión a milleiros de persoas coa esperanza ou simplemente coa curiosidade de ver que números traerán a fortuna este Nadal.